O Campus Terra é a aposta estratéxica da Universidade de Santiago de Compostela coa que se pretende dar resposta aos desafíos que a sociedade actual ten que afrontar en relación ao uso da terra e a sustentabilidade no uso dos biorrecursos. Asentado na cidade de Lugo, o campus quere ser un polo de especialización en relación co sector primario, reforzando así o liderado que a Universidade de Santiago de Compostela ten acreditado nos ámbitos referidos á gandeiría, á agricultura, á produción forestal e tamén á dietética e á nutrición humana. A misión do campus é xerar un coñecemento transversal sobre este ámbito, aportando solucións desde o punto de vista social, económico, científico, pero tamén ambiental. E non só xerar coñecemento, senón transferir ese coñecemento ao tecido empresarial e productivo do sector primario, un tecido esencial na conformación da provincia e de Galicia. Pero ao mesmo tempo, o campus quere ser un motor de internacionalización que permita mellorar a competitividade internacional da universidade, pero tamén proxectar esas solucións de carácter global para así reforzar ese papel da universidade que pretende liderar os cambios que a sociedade necesita e tamén mellorar as condicións de vida desa sociedade a que nos debemos.